Iso xa non é de ter un accidente, non. Como ben dixo a Federación no seu momento, iso. Iso xa non é de ter un accidente, non. Como ben dixo a Federación no seu momento, iso é un delito. E os delitos deberían ser, polo menos, que se faga xusticia. E que o que eu máis noto é isto que estamos pasando nós, Samuel non debería pasarlo ninguén, e menos por ese causa, claro. Accidentes podemos ter todos, pero non se pode permitir esa clase de accións, non é así, non lle desexo a nadie. Non é o Samuel que é de antes, pero estamos convencidos de que vai volver selo. Ten por diante unha rehabilitación máis ben neurolóxica, físicamente sabemos que vai sair adiante ben, porque ter ese accidente non romper ni siquiera ningún oso do corpo, iso é, bueno, é forte, sabémoslo todos. Foi o primeiro que fixo Samuel ao sair do hospital, visitar os seus compañeiros do Parque de Bombeiros de Ponteareas para darlle as grazas por salvarlle a vida. Lembren que fora atropelado por un condutor que triplicaba a taxa de alcolemia. Botou 2 semanas no hospital, pero agora xa está na casa. Boas tardes, martes 5 de maio, benvidos ao Galicia Noticias. Houbo case unha decena de roubos en vehículos nestes últimos días na cidade da Coruña. O presunto autor dos asaltos foi descuberto en plena acción por axentes da Policía Nacional. Atopárono no interior dun coche. Ao verse sorprendido intentou fuxir, pero os policías lograron capturalo e arrestalo. Iso sí, tras el deixou numerosos turismos estragados. Intentou fuxir, pero foi alcanzado polos policías aos poucos metros. Escachara unha das fiestras do vehículo para acceder ao seu interior e roubar os obxetos que atopara. Os axentes realizaron unha inspección pola zona, comprobando que outros 8 vehículos presentaban tamén as fiestras fracturadas e outros danos. Preto de 100 kilos de cocaína é a mercancía que levaba agochada no coche un condutor cando circulaba pola autovía A52 ao seu paso por Verín, en Ourense. A Policía Nacional seguíao porque xa sospeitaba que o home levaba gran cantidade de droga no vehículo. Atoparon a cocaína no turismo, repartida en 75 paquetes e oculta nun habitáculo deseñado especificamente para camuflala. Os investigadores pensan que os logotipos que aparecen nos fardos indican que a droga pertence a 3 organizacións criminais. A operación continúa aberta.
Cando foi isto, saiu na prensa, dixeme, oye, pois vou falar con este rapaz. E dixeme que sí, que el, claro, por todo isto, que estaba moi agobiado polo que pasara, e que tiña intención de desfacerse da administración, e, bueno, chegamos a un acordo e aquí estamos. E o novo responsable daquela administración de lotaría de Lugo que fora asaltada cunha pistola tivo que agardar a que se arquivara a causa xudicial pendente co antigo loteiro, acusado de simulación de delito e estafa e absolto por falta de probas. Agora agarda repartir moitos premios e non sufrir asalto ningún. O marisqueo a flote regresa a actividade na Illa de Arousa faino despois de 4 meses de parada. A campaña arrinca estes días cunha sensación agridoce. Pagase ben, pero hai pouco marisco. Entre os dous non collemos o cupo, non nos faltou moito, pero bueno, berberecho si o traemos, a roja non ven toda, e bueno, a cousa está mal, aquí está mal este ano. Aconteceu esta mañá na avenida de Fisterra, en pleno centro da Coruña. Un coche bateu contra a fachada dunha farmacia tras saír rebotado da colisión contra outro vehículo que lle deu á saída dun cruzamento. No suceso non houbo feridos de importancia e só unha muller foi atendida no propio lugar do incidente. Iso sí, o susto foi considerable. O Audi rojo saltouse o stop aí xusto e viña un coche. O que quixo foi esquivar o coche e foise contra a porta da farmacia. Feridos non houbo. Neste CEDA, porque non sei se é un CEDA ou un stop, sempre hai moitísimos accidentes, sempre. E baixaba o coche, e o rojo no CEDA quiso esquivalo e foi cando tropezou. Foi o que vin eu. É un estruendo moi forte, moi forte, moi forte. O incendio nun piso do barrio de San Francisco de Ourense provocou o traslado da única residente ao chúo por inhalación de fume esta mesma mañá. O lume, segundo os bombeiros, veu provocado pola batería dun teléfono móvil. Vaya susto pros veciños, Alberto. E vaya susto que sufriron os veciños deste edificio situado aquí na rúa Penatrevinca, no barrio de San Francisco de Ourense, contra as 7 da mañá, cando se iniciaba un lume no segundo andar. Segundo os bombeiros de Ourense, a causa poido ser a batería dun teléfono móvil que estaba cargando por enriba dun colchón. A partir dese momento as lapas trasladáronse ao resto do piso e o fume aos pisos superiores. Tiveron que ser evacuados todos os veciños do edificio. A inquilina do segundo andar foi trasladada ao complexo universitario de Ourense por mor dunha intoxicación do fume. A rápida actuación dos bombeiros evitou males maiores. Me despertaron e dixen, pero que pasa? Digo, sale da casa. Digo, pero claro, como sale da casa se non hai nada? Se hai fume que non sabe. Pero o fume que fume? Eu aí que abaixo non o teño. Estamos así uns ruidos e dixemos, ostras, que raro estas horas con estes ruidos, e puxémonos así a mirar aí a porta, pois que ten un timbre. Estaba todo cheo de fumo, e xin a muller, non, hai que vestir os nenos, hai que salir de aquí da casa, que, ostras, levamos un susto bo, Pero con o fumo que foi cara arriba? Sí, cara arriba, sí. De feito, hasta collemos uns paños con mollados, non, para poder salir da vivienda, e avisei aos veciños de abaixo que había que salir todos de aquí. A investigación da morte dun neno de 8 anos no centro de menores Nosa Señora do Carme en Fisterra continúa. A Garda Civil estuda as circunstancias do falecemento do menor que se precipitou dende un aventado edificio. Tamén a Consellería de Política Social está a recoller toda a información do sucedido. Dende o Goberno galego aseguran que o neno estaba acompañado e que caeu por un terrible accidente que lamentan. Subliñan que o centro de menores fisterrán ten 12 prazas e 13 traballadores. O lugar mobilizouse un amplo dispositivo de emerxencias, mesmo o helicóptero medicalizado con base en Santiago e tamén especialistas en atención psicolóxica de urxencia. Denunciaron a desaparición hai 15 días en Vigo e esta madrugada apareceu o seu corpo sen vida na senda verde da cidade. Falamos de Sheila, cantante de 39 anos, coñecida por participar nun concurso de televisión. Segundo fontes próximas, non hai sinais de criminalidade no seu falecemento, con todo, a autopsia determinará as causas da morte. Samuel González, o ciclista que foi atropelado por un condutor que triplicaba a taxa de alcolemia, xa está na casa. Foron 2 semanas de hospitalización e agora ten por diante o traballo de rehabilitación neurolóxica. O primeiro que fixo Samuel ao saír do hospital foi visitar os seus compañeiros do Parque de Bombeiros de Ponteareas para darlle as grazas por salvarlle a vida e polas movilizacións destes días na súa honra. Físicamente a recuperación é moi boa e agora ten que continuar
coa neurolóxica. Ten por diante unha rehabilitación máis ben neurolóxica, físicamente sabemos que vai sair adiante ben, porque ter ese accidente non romper ni siquiera ningún oso do corpo, iso é, bueno, é forte, sabémoslo todos. Pero sí que a nivel neurolóxico nunca se sabe, a cabeza non é un músculo que se poda entrenar. Bueno, entrénase, pero non da mesma maneira. Entón, pois, nada, o tempo vai ir marcando a recuperación del, necesita tempo, necesita tranquilidade. Samuel naceu de novo hai 2 semanas cando case morre atropelado na Nacional 120 en Covelo por un conductor que triplicaba a taxa de alcoholemia. O ciclista de 28 anos quedou inconsciente e o coche que o embistiu comezou a arder. Foron os seus propios compañeiros do Corpo de Bombeiros os que evitaron que o seu corpo quedara cuberto polas lapas. Para él parece como se non pasase nada, pero sí é certo que cando xa leva tempo con xente e tal, empeza a agobiarse un pouco, ten cousas que realmente non é o Samuel que é de antes, pero estamos convencidos de que vai volver selo. O tricampión galego e campión de España de ciclocross quedou inconsciente e tivo que ser evacuado en helicóptero medicalizado ao Hospital Cunqueiro, onde permaneceu en coma inducido pola gravidade das lesións. 2 semanas que Samuel non lembra e que está a asimilar xa na súa casa. Iso xa non é de ter un accidente, non. Como ben dixo a Federación no seu momento, iso é un delito. E os delitos deberían ser, por lo menos, que se faga justicia. E que o que eu máis noto é isto que estamos pasando nós, Samuel non debería pasarlo ninguén, e menos por ese causa, claro. Accidentes podemos ter todos, pero non se pode permitir esa clase de accións, non é así, non lle desexo a nadie. O responsable do atropelo, que se negou facer a segunda proba de alcoholemia, está sendo investigado por 4 delitos. Este edificio que ven en imaxes, coñecido como Mandeo 50, é un quebradeiro urbanístico en Betanzos dende hai anos. Construíuse en plena febre do ladrillo, pois ben, agora semella ter os días contados. Un empresario mercou o inmoble e pensa darlle unha segunda vida para a alegría da veciñanza. Vémolo de seguida no Galicia Noticias. O home detido por agredir presuntamente 2 persoas en bares de Chantada pasou a primeira noite en prisión. O sospeitoso fora detido esta fin de semana como presunto autor de 2 agresións, unha cunha machada e outra cunha botella en 2 establecementos da localidade luguesa. O domingo, os axentes da Garda Civil perseguiron o agresor polas rúas da vila ata que o reduciron. Tras unha noite no cuartel, a xuíza decretou o seu ingreso en prisión provisional comunicada e sen fianza este luns. Está investigado por un delito de lesións. A Policía Nacional detivo o presunto autor de case unha decena de roubos en vehículos. Foi na Coruña de madrugada. Os axentes colleron o ladrón en plena acción. Demetrio, contanos. Sí, foi gracias á chamada dun veciño que alertaba de un individuo que estaba no interior dun coche e intentaba roubar. A reacción rápida dos axentes da policía que se personaron neste lugar onde nos atopamos, xusto aquí, conseguiu pillar infraganti a esta persoa que estaba roubando no interior dese coche. En un primeiro momento intentou fuxir, pero foi interceptado apenas a uns metros. Unha vez que foi detido, comprobaban que levaba varios utensilios que foran roubados nese vehículo, pero noutros vehículos, porque comprobaron que había ata 9 coches en total coas ventanas rotas. Tamén lle localizaron un teléfono móvil que fora roubado antes nun bar noutro punto da cidade da Coruña. Unha situación que se producía aquí neste barrio, que hoxe os veciños sí recoñecían que se enteraran, aunque a maior parte deles coincidían en dicir que esta é unha zona tranquila, aunque isto sí, fai que se teñan que estar un pouco máis preocupados. Intentou fuxir, pero foi alcanzado polos policías aos poucos metros. Escachara unha das fiestras do vehículo para acceder ao seu interior e roubar os obxetos que atopara. Os axentes realizaron unha inspección pola zona, comprobando que outros 8 vehículos presentaban tamén as fiestras fracturadas e outros danos. Foi detido in situ e trasladado a dependencias policiais. Tamén detiveron, neste caso a Guardia Civil, 2 homes que estarían detrás dunha vaga de roubos en supermercados por un valor total de máis de 50.000 euros. A investigación comezou a consecuencia dun roubo con forza nun súper de Santa Comba en agosto pasado. A aquel asalto seguíronlles outros moi parecidos na Laracha, Ponteceso, Malpica ou Bertamiráns.
e pilláronos cando intentaban facer o mesmo en Arteixo. Os ladróns estudaban os sistemas de alarma dos locais e levaban ferramentas especiais para forzar as caixas fortes. Un detido e case 100 kilos de cocaína no último gran golpe ao narcotráfico en Galicia. Localizárono nun coche que circulaba a altura de Verín perfectamente adaptado para transportar lotes grandes de droga. Hai indicios de que a mercadoría pertencía alo menos a 3 organizacións criminais distintas. Operación importante e máis sendo en terra. Imaxes do reconto dunha lixo importante, porque no mar sí, en colectores tamén, pero en terra, durante un desplazamento, esta cantidade é algo improbable. Dino fontes policiais, 92 kilos de cocaína repartidos en 75 paquetes perfectamente envasados ao baleiro, porque a viaxe prevíase longa. O detido, un cidadán de orixe serbia, recolleu en Pontevedra, non hai sitio exacto. Supónse que nun dos moitos almacéns repartidos entre o Salnés e a Arousa. A primeira escala era en Madrid, o destino final, Europa Central. Detivérono non por casualidade cando circulaba pola A52 á altura de Verín, xusto antes de que atravesara a fronteira. É unha imaxe pouco habitual a dos axentes da Audico 2 de Pontevedra, o equipo especializado en grandes cargamentos, revisando un único coche, pero a xustificación estaba dentro. O turismo, adaptado para o transporte de grandes cantidades de droga, levaba eses paquetes de coca con marcas e logos diferentes. Todo apunta a que pertencía a 3 grupos criminais distintos. O detido sería un peón, polo que a operación segue moi aberta. Nas últimas horas coñecemos a detención de 3 persoas por tráfico de drogas no barco de Valdeorras, nunha operación que suma 11 arrestos. Con esta última detención das 3 persoas cando circulaban nun coche pola Nacional 120 o seu paso por Rubiá, a Garda Civil dá por concluída a operación Compai. Os axentes incautáronse d'1 kilo de cocaína e máis de 100 gramos de anfetaminas este sábado. Ao parecer, durante a intervención, os sospeitosos opuxeron resistencia e intentaron agredir os axentes. Coñécese en Betanzos directamente como o Mamotreto. Falamos dun edificio que despois de 20 anos de abandono acaba de ser adquirido por un novo propietario para legalizalo e destinalo a vivendas. Mariola. Si foi construído en plena febre do ladrillo a carón do río Mandeo e cun importante efecto paisaxístico. As infraccións urbanísticas, primeiro e a crise da construción levárono a un estado de abandono que os veciños levan anos denunciando. Agora o novo propietario está en trámites co Concello para darlle unha nova vida a esta construción, un novo proxecto máis acorde coa zona e novas vivendas para Betanzos. Goteiras, humidades e lixo que se acumula tras anos de abandono. Os veciños de Betanzos levan anos denunciando a situación da urbanización Mandeo 50. 20 anos. O que aguantamos os veciños, ahora lo tapiaron, pero aí se metía gente, era un peligro. Un perigo tamén para os viandantes que pasan pola zona. Xa se produciron desprendementos de elementos das fachadas. Los canales de arriba están cayéndose todos. Claro, se sueltan de estar abandonado, porque las casas se estropean máis deshabitadas que habitadas. O Mandeo 50, máis coñecido entre os betanceiros como o Mamotreto, construíuse no ano 2005, pero a obra foi finalmente paralizada ao acumular varios expedientes por infraccións urbanísticas. O bonito que é Betanzos, verdade, estropealo con esas cousas. A crise da construción deixou no abandono. Despois de anos en venda, un empresario acaba de adquirir a propiedade para buscarlle unha nova vida a esta edificación. Primero decían que lo iban a tirar y ahora quedó así. A ver, ahora si dicen que lo van a arreglar, no sé. O que aguantamos os veciños, me alegra moito de que o vayan a mañar, que o deixen como queiran, pero... Que a falta que fai, as vivendas, refírame. O empresario está en trámites co Concello para estudar as distintas opcións de adaptalo á normativa urbanística e poder finalizar a construción. Permisos e todo, porque ya hace tiempo se vendía, bueno, pedían poquísimo por él, pero que tenía que ser con la condición de terminarlo para la gente, que son 20 y pico de viviendas. Y bueno, y que lo habían vendido, que ya el ayuntamiento le dio todos los permisos, le dio todo, y que empezarán en breve. Lo que pasa es que, claro, tienen el problema de un bajo que lo tienen que cegar. Un novo proxecto para mudar a imaxe da Ribeira do Mandeo.
De seguida imos levalos a unhas clases prácticas para traballar nunha peixería. Celébranse na Confraría de Pescadores de Ferrol e os alumnos son 11 persoas en situación de desemprego que axiña van iniciar as súas prácticas en empresas co obxectivo de introducirse no mercado laboral. Nuns minutos, aquí, no Galicia Noticias. A día de hoxe non hai sentenza firme do caso do loteiro da Coruña, Manuel Reija, e o seu irmán pola presunta apropiación dun premio de 4,7 millóns de euros. O xuízo finalizou o pasado 22 de abril na Audiencia Provincial. A Fiscalía mantén unha petición de 6 anos de pena para o loteiro por estafa ou apropiación indebida e outros 6 pro seu irmán por un presunto delicto de branqueo de capitais. O gañador da primitiva faleceu sen saber que o seu boleto estaba premiado. A sentenza xudicial determinará tamén o destino final dos cartos. E 2 anos despois do seu peche, volveu a abrir as súas portas a Administración de Lotería de Lugo, que fora asaltada cunha pistola. Faino cun novo responsable que tivo que agardar a que se activara a causa pendente co antigo loteiro, acusado de simulación de delito e de estafa. En xaneiro de 2024, o daquela dono da Administración de Loterías de Lamas de Prado, en Lugo, denunciaba o roubo de 400.000 euros a punta de pistola. O mes seguinte, o loteiro fora acusado de simular atraco e en decembro de 2025, finalmente o caso quedou sobresido por falta de probas. Agora o negocio reabre cun novo xerente que tivo que agardar 2 anos a que se resolvese a causa. Temos empresa familiar, dedicábamos compra-venta de inmuebles, un pouco inmobiliarias, reformas e demais. Tive unha enfermidade, empecé fai 5 anos, levaba xa uns anos de baixa, e chegou un momento que tiveron que jubilar, que non valía para a miña actividade. Entón, pois, un pouco a forma de reubicarme, buscar outro sector no que sí que me poidera defender e, bueno, pois, facer frente para ir pagando impuestos e pagando manter os fillos. Nada, pois, xusto cando foi isto, saiu na prensa, dixeme, oye, pois vou falar con este rapaz. Díxome que sí, que, claro, por todo isto que estaba moi agobiado polo que pasara e que tiña intención de desfacerse da administración e, bueno, chegamos a un acordo e aquí estamos. A nova da reapertura desta Administración de Loterías ilusionou a clientela do local tras unha longa espera para poder ser os boletos neste concorrido cruzamento do barrio lugués da Milagrosa. Porque non había moitos sitios aquí cerca de facer as loterías, sabes? Sempre vivíamos aquí e, claro, vou casi 2 anos de vou levar cerrada por aí, non? E merece a pena que estea aberta, para que de algo de vidilla tamén a calle esta, que tampouco hai moita cousa que caiga por aquí aberta. Sí, foi largo, sí. Sí, porque eu estaba acostumbrada a estar sempre, a vir sempre. E pasas e digo, madre mía, cerrado, bueno. A xente moi amable, un barrio, bueno, que os amamos somos aquí de toda a vida, bueno, pues somos xente que máis ou menos de vista, coñecemos case todos, a apertura está sendo máis lenta do que contábamos, bueno, pois por todo isto do procedimento largo, a xente ainda non sabe tampouco que estamos abertos ao 100%, hai moita xente que entra e pregunta, oi, está xa abertos. Como non podía ser doutro xeito, a ilusión do novo loteiro é repartir sorte tanto nos grandes sorteos como a través de premios menores. A miña ilusión real é de que, oye, que a xente que veña que poida, oye, mellorar a súa vida o máximo posible. Non teño ilusión de repartir un gordo de Navidad, pero, bueno, seamos un segundo, un terceiro, e que vaya ben repartido para que todo o mundo pois, podamos disfrutar un pouco da sorte do Nadal, neste caso, ou de entre semanas. Xa me olvidaba dos euromillóns, xa verás como vai tocar. O novo loteiro pedirá xa en xuño de 2024 o traspaso da famosa Administración de Loterías de Lamas de Prado. A Garda Civil atopou 90 ovellas e cabras mortas nunha explotación da Pobra de Tribes. Os cadáveres presentaban un grave estado de descomposición. O dono da explotación prestou declaración en calidade de investigado por un delicto contra os animais por non darlles comida nin bebida nin prestar os coidados necesarios. O Seprona tivo coñecemento hai semanas do descubrimento de restos óseos a carón dunha explotación de ovino e caprino nesa localidade de Ourensá. A Garda Civil e veterinarios da Xunta de Galicia inspeccionaron onte as instalacións e atoparon os preto de 100 cadáveres. O pasado mes de marzo, a Garda Civil tivo coñecemento de restos óseos de animais nas proximidades dunha explotación de ganadeira. Tras realizar unha inspección con veterinarios da Xunta de Galicia, localizáronse 90 cadáveres de ganado ovino e caprino en diferentes estados de descomposición. E un dron da Policía Local de Vigo localizou un furtivo nas praias de Bouzas con ameixa ilegal que foi de volta ao mar. O home de 66 anos xa fora denunciado en máis ocasións. Foi entre as praias dos Olmos e Cabo Estai
en uns labores de observación que se coordinan coa Plataforma Rural das Confrarías de Pescadores nun banco natural histórico que estivo en decadencia e está a ser recuperado. E ali neste lugar, nun voo de recoñecemento, detectaron a presencia deste home sacando ameixa cun raño. Cando interceptaron, tiña xa unha bolsa con 600 gramos de ameixa recollidos en apenas 15 minutos. Comprobaron que ese incidente fora xa denunciado varias veces. As capturas foron devoltas ao mar e o aparello requisado polos axentes. Despois de 4 meses de parada, o marisqueo en embarcación regresa á actividade na Illa de Arousa. A campaña arrinca cunha sensación agridoce porque houbo pouca cantidade, pero pagouse ben, Iria. Si, a cantidade non é moita porque están recuperando a actividade nos bancos menos produtivos da illa, pero o que si nos din é que os prezos non estiveron mal na lonxa, cunhas cotizacións de 24 euros o kilo a ameixa rubia e 15 a xapónica. A idea é preservar os bancos máis ricos da illa de cara ao verán, co fin de obter mellores prezos e tamén de que o marisco acabe de medrar e colla a talla comercial requerida. O obxectivo é intentar recuperar a rendibilidade desta actividade moi tocada nos últimos anos pola escaseza de recurso. Retomaron a actividade nos bancos máis pobres da illa e atoparon xusto o que agardaban. Pouco marisco nos raños e moitas horas no mar para lograr completar as cotas. Hoxe, entre os dous non collemos o cupo, non nos faltou moito, pero bueno, ver hecho si o traemos, a roja non ven toda, e bueno, a cousa está mal, aquí está mal este ano. O que quizáis non agardaban os mariscadores da illa foi o prezo que obtivo o marisco na lonxa, coa ameixa rubia como estrela. Onte eu, por exemplo, vendín a 24 euros o kilo. En lonja, me imagino que no mercado estará polas nubes. O que máis nos sorprendeu foi o precio. Unha ameixa rubia que en esta época está en torno aos 12-15 euros en lonja, aí sorprendeu-nos a 24 euros. Bueno, non é de extrañar tamén xa que somos a única lonxa que está aberto da Ría de Arousa para a ameixa. Prezos altos que lles dan enerxía para seguir mariscando nestas zonas menos produtivas da illa. Polo menos, ata que se poida traballar nos mellores bancos, eses que a confraría reserva para o verán. En maio, pois miramos de non entrar nos bancos principales por culpa do desove. Tamén, además, este ano a maiores, pois a talla está moi límite da talla comercial. Entonces vamos a intentar aguantar o máximo posible. A ver como sale. De todas formas, temos bastante incertidumbre ao respecto. A ver como estarán, porque o ano pasado había algunha, pero víanse que eran pequenas. Non sei o que medrarían, houve moita agua dulce, este ano non o sei. Agardan que esa medra se produza e poder recuperar cara ao final de ano o perdido nun inverno catastrófico pro marisqueo por culpa dos temporais. 11 persoas en situación de desemprego participan en Ferrol nun curso de comercialización e venda de produtos de peixaría. O obxectivo é formalos para que poidan ter unha saída laboral. Cando rematen as clases prácticas na Confraría de Pescadores, pasarán un período de prácticas en empresas onde teñen a oportunidade de introducirse no mercado laboral. Vamos a hacer la merluza, vamos a separar los lomos de las colas. Así que recortamos, escamamos. En la merluza siempre de pie. Siempre de pie. Elsa, que leva a tenda da Confraría de Ferrol, imparte as clases prácticas do curso de peixaría do programa de formación integrada promovido polo Concello para persoas desempregadas. Este ano sou un rapaz, viña con idea que traballou nun barco no Gran Sol, entonces tiña algunha idea. Pero os demais empezaron de cero. E teño que decir que neste mes e medio que dura o curso, moi ben. O grupo, integrado por 10 mulleres e un home, é do máis cosmopolita, pero a todos os unen as ganas de aprender partindo de máis ou menos experiencia. Nunca había tocado el pescado, siempre mis papás eran quienes me lo hacían y mi esposo después. Había trabajado en una cevichería en Perú, pero era diferente. Y mi familia que es oriental y ya me conozco un poco el pescado. En Cuba trabajé 12 años en un barco pesquero palangrero, donde me dedicaba también tanto como a pescar como a preparar y filetear diferentes tipos de pescado. He trabajado de peluquería y ahora me estoy dando la oportunidad de ser pescadera. Todos ven neste curso unha fiestra ao mercado laboral. Sí, claro, es una salida que tiene bastante campo laboral. Quería hacer algo diferente. Siempre he estado dentro de una oficina o dentro de un hotel. No,
quiero ver un mercado, quiero ver a la gente caminar, quiero ver a la gente salir, quiero ver los pescados que se lo coman hechos por mí. No hechos por mí, no, limpiados y todo por mí. Es lo que siempre me ha gustado desde muy pequeño y aspiro a poder trabajar en una pescadería muy pronto. Me he apuntado porque si te pones a pensar en Ferrol, lo más que se necesita es pescadería, carnicería, changutería. Entonces, si quiero trabajar, me pongo un poco a la autorización de lo que se necesita aquí en Ferrol. Durante este período práctico tamén ensaian coa atención ao público na tenda da confraría. Logo pasarán un mes e medio de prácticas en empresas e, se hai sorte, pode que saian cun contrato baixo o brazo. Non son alerxénicos, pero sí moi molestos. Falamos da peluxe dos chopos, unha especie de algodón branco que recobra a semente que estes días invade moitas zonas verdes das cidades. A súa presenza pode provocar irritación de ollos ou gorxa. Sindo recolle a peluxe dos chopos na zona da Milagrosa, en Ourense, a chuvia facilita o seu traballo. Cando é que non chove ou así, que fai aire, aquí está invadido todo de algodón dos chopos. É molesto para as narices, a hora de respirar e todo, vai voando para todos os lados, non para, a prova está no suelo, que non hai maneira de pillalo. Unha peluxe que complica a vida dos veciños que viven preto. Porque salen las pelusas y las alergias, yo a veces tengo que bajar con la mascarilla. Claro, porque aparte de la alergia de la primavera, el polvillo que suelta todo, claro, pues es un coñazo. Sin la boca y me entra para la nariz. Lo paso bastante fastidiado. Para la boca, para donde no te puedes imaginar. Sí, y soy asmática. A pesar destas molestias, os chopos non provocan alerxia. Esta especie de algodón, coñecida como vilano, leva a semente da árbore. O problema é que tamén pode arrastrar pole. Este peluxe que é moi irritante, sobre todo se impacta nas mucosas, sobre todo nos ollos e na mucosa nasal. E pode arrastrar outros pólenes, sí, pero en sí non produce alergia. Realmente o chopo cando poliniza é no mes de marzo. E non é un polen tampouco moi alergénico. Non teño nada contra os chopos, que son uns árboles preciosos e maravillosos. Pero ao chegar este tempo, pois sí, son algo molestos. A miña casa parece como as películas do oeste. Pasan as balas así. Tienes que estar con las ventanas cerradas, por esto entra demasiado a la casa. Y pues para bajar por aquí sí causa, porque a veces si no vas con zapatillas que deslizantes, puedes salir volando. Evitar as zonas con chopos ou protexerse con máscaras e lentes de sol axuda a sobrelevar as complicacións. Traicho o aire. Claro, eso ben... non pesa, é como se fora lana. E logo, pois, collese... Venche a vista, como se vai a boca, se a levas aberta, pomba. Iso que fago. O típico. Os expertos advirten que nas vindeiras semanas a floración das gramíneas sí que complicará a situación dos alérxicos. Os veciños de Almoite, en Baños de Molgas, levan meses celebrando a misa no forno comunal da aldea, unha medida extraordinaria que tomaron despois de que un vendaval afundira o tellado da súa igrexa en marzo do ano pasado. O templo cheo de cascallos segue pechado e agardando como os veciños a que comecen as obras de restauración. Pensan que deben empezar canto antes porque a lona que cobre o tellado non é dabondo, din, para evitar que a igrexa se siga deteriorando. O 19 de marzo do ano pasado, parte do tellado da igrexa de Almoite veuse abaixo. Fixo bastante aire, pero había unha cigüeña que había 2 anos ou 3 que estaba aí criando, xa tiña un nío que metía medo e había un pilote de pedra ao lado, e caeu o pilote, caeu o nido da cegoña, e tumbou todo, e tumbou o tellado, e tumbou todo. O tellado caeu por riba do altar, os bancos e os retablos, e a igrexa quedou chea de entullo. Decidiuse pechala e cubrir o tellado cunha lona para evitar que entrara auga, unha medida que os veciños din non é dabondo para evitar que os danos vayan a máis. As obras están adjudicadas, hai unha empresa que acolleu, que leva aí non sei canto tempo e non vemos que empece nada a traballar. Non sabemos, pois, por que, se faltan permisos, se é que a empresa está moi ocupada e non pode ocuparse, non o sabemos. O que vemos é que todo se está deteriorando, que isto parece máis que unha igrexa, parece xa unha selva, e non sei, queremos unha solución. O forno situado a carón do templo converteuse así en igrexa accidental, onde o párroco oficia a misa cada semana. Era algo temporal que os veciños ven como se prolonga no tempo e que cada vez os ten máis desgustados. Din que este non é o lugar axeitado para as liturxias. Solo que lle arreglaran o tellado, que pudésemos, non sei, algo,
pero non se ven trazas de nada, estamos, a verdad, que desesperados. Porque o sábado mesmo hai unha comunión, estaban con toda a ilusión de facela aquí, pero xa, claro, temos que ir a Molgas ou aos Milagros, porque no forno non hai sitio para nada. Din que non entenden como é posible que máis dun ano despois a Igrexa siga neste estado. Por iso piden unha maior implicación do bispado para que as obras comecen canto antes. Eu era moito de ir á misa incluso, moito de ir á misa. Estou perdendo todo. Estou perdendo todo porque me quitan todo. Quítanme toda a ilusión. Falleceu a miña nai o outro día, pois non me parecía sitio de ter a miña nai aquí celebrando unha misa. Se algún día arreglan a iglesia, se algún día arregla, teño unha misa a miña nai. E así estamos. Nas últimas festas patronais montaron unha carpa para poder celebrar a misa, unha situación que esperan non ter que repetir este ano. Son moitos os galegos que senten paixón pola nosa cultura, en especial pola música medieval. Entre pergameos, partituras e o eco das cantigas, moitos profesores organizan cursos para que cada vez sexan máis os que desfrutan da nosa historia. Algúns mesmo atraen xente de fora das nosas fronteiras. A música e os instrumentos medievais son uns dos moitos tesouros que agocha Galicia. Moitos profesionais dedícanse a fabricar reconstruccións para que a nosa historia teña máis vida que nunca. Un exemplo podémolo ver no Centrat, o Centro de Artesanía de Seño de Lugo. Traballamos a interpretación de instrumentos medievais construídos aquí no Obradoiro do Centrade e tamén en obradoiros diferentes como o propio, que son froito daquelas investigacións que xa se iniciaron hai moitos anos sobre estes tesouros que temos en Galicia, como son o Pórtico da Gloria, o Pazo de Selmírez, ou a Iglesia de Portomarín. Un traballo de moitos anos que queren compartir coa xente e por iso que unha vez ao ano organizan un curso onde cerca de 100 de persoas aprenden a cantar, tocar instrumentos ou reconstruílos. Ademais de ter esa colección, lle podemos dar un uso útil á sociedade e, sobre todo, o mellor uso útil que se pode dar á sociedade dándolle salidas a que eses instrumentos podan salir das vitrinas e ser tocados, e ser estudiados, e ser participativos. O curso, chamado Os Sons do Camiño, atrae galegos, pero tamén a xente de fora de Galicia, converténdose así nun foro ideal para que os afeccionados a este tipo de música podan poñer en común a súa paixón. Temos un patrimonio tan extremadamente rico que deixar pasar esta oportunidade, non ten sentido. Yo vengo de la zona de Ávila. Entonces, bueno, es una zona que explotamos mucho lo que son los instrumentos de percusión, pero nos faltan mucho los instrumentos de cuerda pulsada. Es un trabajo enorme el que han desarrollado aquí, unas clases intensivas, bueno, una maravilla. E non só os alumnos veñen de fora, unha das mestras é de Madrid. Me gusta mucho el equipo que hay aquí de profes y aún más el de alumnos, que muchos vienen de la propia Galicia y gente que viene de más lejos, de Cataluña, de Valencia, de Madrid, viene mucha gente. Todos xuntos para promocionar a cultura galega. Marchamos, que xa están aquí os compañeiros do Telexornal. Volvemos mañá un pouquiño antes das 2:05 da tarde. Grazas por estaren aí un día máis e moi boas tardes.